música tradicional galega é o corazón da nosa cultura. E músicos como Luis Caroncho teñen feito un traballo fundamental na súa recuperación e difusión. O seu mestre de gaita foi Maximino e con el comezou a tocar pezas tradicionais. Naqueles primeiros anos faise fan do grupo tradicional Músicas e do seu componente Xosé Manuel Fernández Costas, gaiteiro e compositor da comarca de Vigo. E como dixose Manuel, a música non se aprende, descóbrese. Así que Luis deixou o seu traballo na construcción e apostou por vivir da súa paixón, a música. Desde os anos 90 comeza a recopilar regueifas en bergantines, traballo que compartiu con compañeiros como Antonio Asuso de Xornes e con outros como Carlos Alonso, Pinto de Bon e Vieto Lobariño. Nestas fundan a Asociación Oral de Galicia, que promove a nosa tradición oral e regueifas nos colexios, asociacións e institutos de Oa Galicia. Grazas a este traballo chegan a nosa regueifas, as que moito recorremos nesta escola. E como non, xa que as aprendemos, as usamos e as transmitimos. O alumnado de segundo de primaria ten unha regueifa na túa homenaxe.